Moi boas. Hoxe estou no Carballiño. Imos participar na carreira solidaria do Arenteiro. Carreira que fai bastante que non corre, porque sempre coincidía con outras. E creo que desde o 2018 que non veño por aquí. Entón, o obxectivo será intentar mellorar o tempo que teño nesta prova, que é do 2015, xa choveu, que son 37-35, creo. O percorrido é duro, así que a ver se o damos conseguido. Xa estou cambiado, xa tuve un problema co chip, xa comentarei despois ao final do vídeo, así que a cantar. Pois honesto, pois hai zonas así de folla que, a verdad, que levaron un traballo para limpar, pero hai zonas que, bueno, pudo caer folla de noite. ¡Curos! ¡Vámonos! ¡Aí temos esta salida! Y vayan de vuelta porque están corriendo a 5K. Ahora, Manuel. Y aquí yo, otra vez. La primera parte del asfalto. Ahora íbamos a llegar a meternos con el río. Mucho barro. Hay que tirarse atrás. Acabamos de chegar, kilómetro 5, 18, 32. Cuidado. Thank you.
para arriba. A izquierda. A izquierda. Se nos damos otra volta. No, no. Toma ahí. Toma ahí. Último kilómetro, un poquito de bajada de todo este río hasta meta. No es muy dura, pero no hay más. Oh. Oh. Vamos, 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 Santa, vamos, mi Santa, vamos. Pois ata aquí o que foi a carreira solidaria do Arenteiro. En canto ao meu resultado, acabei 15º e segundo da categoría con un tempo de 38:46 minutos, quedándome outra vez a 1 minuto 11 do obxectivo, como na carreira anterior en Boiro, pero desta vez coa sorpresa de que conseguín chegar ao podio e en ningún momento pensei que tivera ocioso. Por aquí teño o trofeo, que é un plato de polvo moi original. As sensacións foron bastante boas, sobre todo ata a subida do quilómetro 7, onde seguramente forcei demais, e o resto da carreira se ia por inercia e mirando para atrás cada certo tempo para controlar o posto. O percorrido é duro e rápido, xa que no quilómetro 1 e 3 marquei un ritmo de 3:29 e 3:25 respectivamente. Despois, polo tramo pegado polo río, había moito barro e fun con máis precaución e máis tranquilo para non esbarar. E os últimos 3 km pois son bastante duros, xa que hai dúas subidas importantes e para chegar á meta tamén se acaba subindo. En canto a organización, bastante ben. A prova é solidaria con recollida de alimentos. Había voluntarios nos cruces máis perigosos, marcaxe de puntos quilométricos e zonas perigosas, o avituallamento intermedio con auga, o avituallamento final moi completo con auga, isotónico, froita, bizcoito e chocolate quente. As duchas estaban bastante lonxe, pero a organización pon un microbús para levarnos e traernos ata o pabillón. O agasallo foi esta camiseta técnica. Que sigo sin entender como fan camisetas para correr de cor negro, xa que non aportan visibilidade para cando saímos a correr. E agora o tema do chip. Pois comprei o chip amarelo a Championship Norte o 30 de xullo na carreira de Vila García para non ter que estar pagando polo aluguer en cada unha destas das provas que organiza esta empresa. Ese día non me entregaron porque tiveron un problema co transportista e quedaron de entregarme na seguinte prova. Os días antes mandei un correo para comunicar que ia facer esta prova coa mesma resposta. Será entregado na próxima carreira. Cando recollín o dorsal, sorpresa, non había chip. Fun falar con o cargado da cronometraxe e o que fixo foi anotarme nunha lista e que tiña que pagar por outro chip en aluguer para poder correr. De momento, paguei por un chip para ter que seguir pagando por aluguer de outro. A ver se na próxima prova me dan o chip, pero xa me deberían mandar a casa porque cando nós quedamos con un deses chips alugados
temos que mandarlle por correo, facéndonos nós cargos dos costes, e aí sí que se poñe en contacto contigo ao momento, porque sei no de experiencia que xa me pasou unha vez. Recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas provas nas que vou participar, e xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.